Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de abau de historia da filosofía. Hoxe, alienación e ideoloxía en Marx. Nesta pregunta, imos a desenvolver os conceptos de alienación e de ideoloxía dentro do materialismo histórico de Marx. Con este obxectivo, comezamos situando a Marx, o seu contexto e o seu pensamento, para despois centrarnos nos contidos máis vinculados cos conceptos de alienación e ideoloxía e citas a explicar. Para entender a Marx, primeiro debemos situalo no seu contexto filosófico. Despois de que Kant tratase de delimitar as posibilidades da razón, xurdeu no século XIX o movemento romántico, que renunciaba á razón en pos do absoluto con poetas como Novalis ou Hölderlin. E produto deste choque emerxeu o idealismo alemán, que trataba de volver a unir a razón co absoluto. O pensador máis importante desta corrente foi Hegel, autor do idealismo absoluto, o cal, en vez de partir do suxeito humano e das súas limitacións, faríao a partir do espírito, unha realidade suprema e inmaterial que actúa como fonte e orixe de todo o que existe, que non son máis que manifestacións desta forza superior que é o espírito. Unha proposta dualista que pode recordar a proposta platónica, pero en Hegel o ideal ou espiritual non é fixo e inmutable, senón que se atopa en continuo movemento. Isto leva a unha visión dialéctica da historia na que todo o que sucede é o despregarse do espírito e responde a un propósito racional prefixado. Por iso Hegel afirmaba que todo o racional é real e todo o real é racional. Este despregamento sucedese cunha orde de afirmación, tese, negación, antítese e superación, síntese nun movemento en espiral sen fin. Así, Hegel vía na súa época a Revolución Francesa como a negación, antítese do antigo réxime e a Napoleón como a superación ou síntese das ideas ilustradas e o absolutismo. Despois de Hegel, os seus seguidores divídense en dúas correntes. Por un lado, a chamada dereita hegeliá, con autores como Goschel, que se quedaban coa súa filosofía como un todo rematado e defendían a monarquía prusiana da súa época como o fin da historia, como o propio Hegel dicía nos seus últimos anos, e por outro lado a esquerda hegeliá, con autores como Strauss ou Feuerbach, os cales se quedaban co método dialéctico e vían a monarquía prusiana do seu tempo como un réxime que, como todos os anteriores, pois era eso, a síntese en base á historia anterior, pero que de novo nun xiro, digamos, sintético, nun xiro tese, antítese, síntese ou afirmación, negación e superación, pois debía de novo, como digo, ser superado. É dicir, que non era o fin da historia, a historia seguía avanzando. Ademais, esta esquerda hegeliana era moito máis crítica con elementos como a religión, en especial Feuerbach, ao consideralo como unha forma de alienación das persoas, en tanto que é o produto creado polo propio ser humano, é algo que sale do ser humano, pero que despois o acaba sometendo. Cabe sinalar que o concepto de alienación, que posteriormente será moi fructífero en Marx, ven realmente de Hegel. Hegel empregaba este termo para explicar como a materia xurdira dun proceso de alienación a partir do propio espírito, que en a sacara de si mesmo establecera precisamente a necesidade da súa negación nun proceso de extrañamento para despois poder precisamente desenvolverse o espírito a través da propia materia na historia. Mais a visión de Feuerbach, como veremos despois, influirá en Marx. Como decía antes, Feuerbach o que vai facer é aplicar este concepto de alienación á religión. Marx vai a recoller esta idea e a ampliará. Unha vez situado o seu contexto filosófico, tamén debemos atender ao contexto histórico. Marx vive no século XIX, que é a época da Revolución Industrial, do movemento obreiro e do pensamento socialista. Un tempo no que boa parte dos campesiños se van para as cidades a traballar nas fábricas en condicións infrahumanas, o que levará á creación dos primeiros sindicatos obreiros e movementos obreiros e tamén de pensadores socialistas que abogarán por un mundo mellor e un reparto máis xusto do traballo e do capital, como xa antes de Marx farán autores como Saint-Simon ou Proudhon.
Neste sentido, Marx nace en Treveris, antiga Prusia, en 1818 e nunha primeira etapa da súa vida, no período de formación, que dura ata o 42, estuda Dereito en Bonn e despois trasládase a Berlín, onde se orienta cara a filosofía e a historia. Nestes anos relacionase coa esquerda hegeliá, xa no 43 se traslada a París, onde conoce a Engels e comeza así a súa etapa especulativa, na que afondará na crítica materialista ao idealismo alemán, en especial o idealismo de Hegel, e redactará diversas obras como Ideoloxía alemá, e tamén se irá xa adentrando no contexto do movemento obreiro e elaborará o Manifesto Comunista. Esta segunda obra, por petición, como digo, do movemento obreiro alemá, daquela unidos na Liga Espartaquista, e que a partir do Manifesto Comunista de Marx van a pasar a denominarse Liga Comunista. No 48 expúlsano de Bruxelas e comeza o seu período revolucionario, no que irá pasando duns a outros países organizando o movemento obreiro, mentras precisamente o van expulsando dos mesmos, e cuxo fito fundamental vai a ser a fundación da Asociación Internacional dos Traballadores, a AIT, e a organización da Primeira Internacional. Tamén publicará nesta época os primeiros tomos do Capital, que é a súa obra cumio, a súa obra máis importante, e que en parte se publicará póstumamente. Morre no 1883 como un referente internacional e cunha gran influencia en todo o mundo. Polo tanto, unha vez que xa situamos o seu contexto histórico, filosófico, vamos a centrarnos xa pois no seu pensamento. Marx elabora a súa teoría, a cal pasará a coñecerse como materialismo histórico, como decía antes, en contraposición co idealismo absoluto de Hegel. Inspirado pola esquerda hegeliá, adoptará o método dialéctico para entender a historia e a realidade, pero fronte a Hegel usarao en sentido contrario ao entender que non é o espírito que condiciona a materia, senón a materia a que condiciona o espírito. De aí a cita do texto que di, abro comillas, non é a consciencia a que determina a vida, senón que é a vida a que determina a consciencia, pecho cita. É dicir, que a xente pensa segundo como vive e se queres que pense distinto, tes que afectar as súas condicións de vida. Non centrarte na crítica á religión e ao plano espiritual. Basicamente, eso é algo que Marx lle vai a criticar á chamada esquerda hegeliá e por eso se separará dela, porque se centran demasiado nas discusións sobre espiritual, en especial, como digo, sobre a religión como dispositivo de control, dominio e alineación, tal cual facía Feuerbach. Pois sendo certo todo iso, porque é certo, e Marx tamén o mete dentro da súa propia teoría, o que hai que facer non é centrarse nos debates ou disquisicións filosóficas no plano basicamente do pensamento, senón que hai que afectar o mundo real, o mundo material, é dicir, as condicións de vida da sociedade. De aí a súa famosa tese sobre Feuerbach, na que di que a maioría dos filósofos ata o seu momento se adicaron a interpretar o mundo de distintos modos e do que se trata agora é de transformalo. Así, a súa vida tivo sempre esas dúas caras. Por un lado, escribir e reflexionar sobre o injusto que era o sistema económico do seu tempo, e estudar as súas raíces e como funcionaba o capitalismo. El lle poñera este nome de capitalismo por explicar que a base fundamental deste sistema económico é o capital, é basicamente a acumulación de capital, mas tamén axuda a impulsar no plano práctico, no plano real, no plano material, a loita obreira, as alianzas internacionais do movemento obreiro e as revolucións sociais. Centrándonos de novo na súa concepción materialista da historia e da realidade, fronte a Hegel, quen dicía que o motor da historia é o espírito, para Marx este motor, como decimos, é a materia, e en concreto dentro da mesma a loita de clases. En resumo, o materialismo histórico explica os cambios na historia a partir da análise das condicións materiais de vida da existencia humana e de como os oprimidos, nun determinado momento, se conseguen levantar contra os seus opresores e facer así avanzar a historia. Con ese esquema, Marx ve un avance lineal na historia, con retrocesos e adiantos como facía tamén Hegel.
di que comezou cando se produciu a división do traballo e se deixou atrás o comunismo primitivo, onde todos compartían o que había sen máis traballo que a recolección, para xerar o modelo de produción asiático, que ele chama asiático porque é o que aínda domina na súa época, sobre todo en Asia, e que basicamente é un modelo no que un déspota posúe todo, ao estilo dos faraóns no Antigo Exipto. De aí derivouse o modelo escravista, que é o propio de Grecia e Roma, onde os amos posuían os medios e as forzas de produción e a clase oprimida eran os escravos. Tras as revoltas dos escravos, pasaríase ao modelo feudal na época medieval, na que a división se produce entre os señores feudais e os seus servos, que, sen ser escravos, deben darlle boa parte das súas colleitas aos seus señores, os diezmos, co cal a súa situación sigue sendo de opresión, según esta análise marxista. Posteriormente, atópase xa o modelo capitalista, que é o que hai na época de Marx e aínda na época actual, e onde a visión e a subdivisión, pois digamos, se dá entre os capitalistas, que son os donos das fábricas, e por outro lado os traballadores, que son a clase oprimida. É dicir, as clases sociais esencialmente son a burguesía e o proletariado. Marx pensaba que a este sistema tamén lle sobreviviría unha revolución na que os obreiros, a clase oprimida, se farían coas fábricas e demais medios de produción e se volvería así a chegar xa a un sistema sen clases, como era o comunismo primitivo, pero con todas as forzas de produción plenamente desenvoltas, con toda a tecnoloxía e os medios que nos permiten xa a todos vivir mellor. E ao acabar esta división en clases sociais, que era o motor da historia, pois se chegaría ao final da historia, que sería ese comunismo implantado a nivel internacional. Esta é un pouco a visión que dá da historia Marx. En liña co seu pensamento, co seu materialismo histórico, el tamén analizaba a sociedade en esta doble clave, na da materia e na do espírito. En concreto diferenciaba, por un lado, pois unha parte da sociedade que é a infraestructura, que é a que se identifica como modelo económico de produción e que se pode a súa vez dividir nas forzas productivas desenvoltas nesa sociedade, que inclúe tanto os bens materiais, é dicir, se aquí hai petróleo, se aquí hai mellores terras ou non, e por outro lado, pois a tecnoloxía disponible que hai en cada momento, é dicir, se aquí xa hai agricultura ou non, ou basicamente que desenvolvemento a nivel tecnolóxico e técnico se dá. E a cuestión é que eso, no caso do capitalismo, por exemplo, o que predomina, sobre todo en canto a eses bens materiais e a importancia dos minerais, os tecidos e demais, e en canto a tecnoloxía, pois todo o que ten que ver ca maquinaria industrial que permite o desenvolvemento das fábricas e todo este modelo que se desenvolve a finais do 18 e sobre todo ca Revolución Industrial no 19. E por outro lado, a parte destas forzas productivas, tamén dentro da infraestructura están as relacións de produción, que son que división en clases sociais hai en cada sociedade, segundo, se seguimos co exemplo anterior, que é basicamente o que se dá dentro do capitalismo, pois como vos decía antes, aquí hai unha división entre a clase capitalista, que é a que posúe os medios de produción, e a clase obreira, que é a clase oprimida, e que basicamente pois vende a súa forza de traballo, como máis tarde explicaremos. Para Marx, como decimos, é aquí onde está o motor da historia, que depende tanto do choque entre as dúas clases sociais, como, por outra banda, o desenvolvemento das forzas productivas. Así, por exemplo, por moita revolución campesiña que houbera no contexto feudal, se non se desenvolve a tecnoloxía suficiente para poder desenvolver as fábricas, pois non se pode dar a revolución industrial. Como decía antes, se non pode haber capitalismo. Por outra parte, en toda a sociedade temos a parte da infraestructura, esta base máis material da sociedade, pois hai toda unha superestructura a cal se xera ao redor e vinculada a esta infraestructura, e que se pode dividir por un lado no aparato ou aparello xurídico-político, as leis, as institucións e a forma de Estado que hai nunha sociedade e que, como decimos, dependen en boa medida da súa infraestructura, e por outro lado toda unha armazón que é a superestructura ideolóxica, que está composta pola religión, a filosofía, os medios de comunicación
e todo tipo de dispositivos ideolóxicos, como decíamos antes, eso, o peso da religión que xa for estudado por Feuerbach, pero que Marx amplía, non só é a religión, son os medios de comunicación ou son os propios filósofos os que formamos parte desta superestructura da sociedade e donde, como decimos, se recolle o peso fundamental da ideoloxía da clase dominante, é dicir, o conxunto de ideas e visión distorsionada da realidade na que se naturaliza esa situación de superioridade da clase dominante, pois se normaliza dentro da superestructura como algo natural. Hai que pensar que, por exemplo, os capitalistas consideran que o sistema capitalista, o que eles denominan o sistema de libre mercado, así o pensaba Adam Smith e outros autores, pois pensaban que era como a resolución natural do desenvolvemento do mercado e basicamente da economía. Digamos que era o desenvolvemento natural. E o mesmo pensaban nas épocas anteriores pois os diferentes filósofos, autores e pensadores de cada unha das diferentes épocas. O fundamental aquí é que, como decimos, a superestructura xurde como derivado da infraestructura e a súa función ten que ver con xerar, sobre todo en canto a esa clase oprimida, o que máis tarde denominaremos alienación ideolóxica, que ten que ver con asumir, como decimos, esa ideoloxía da clase dominante, normalizando, naturalizando a súa subordinación, o feito de que vivan, digamos, como esa clase oprimida, e non entendelo como unha opresión ou como algo injusto, sino como algo normal, como o que hai, como a única opción. Mais, como decimos, debido ás loitas internas entre as clases sociais e o desenvolvemento tecnolóxico que permite un mellor aproveitamento da economía en cada momento, pois hai sempre unha continua relación dialéctica de choque entre as clases que acaba levando a esas revolucións sociais. Neste sentido, a función da superestructura é intentar que este proceso tarde canto máis mellor, intentar que non se dea ese cambio, pero, según a visión marxista, é algo inevitable, algo que en algún momento se ten que dar. Neste sentido, un dos aspectos máis interesantes do materialismo histórico é o modo en que interpreta, como estamos vendo agora, estes elementos culturais e inmateriais da civilización. Se queremos entender como xurdiu a filosofía grega, o dereito romano ou a religión cristiá, non podemos deixar de mirar cara a economía. Así, por exemplo, as leis de Roma que distinguen entre os homes libres e os escravos son, digamos, unhas leis que se dan porque no sistema económico de aquel momento, o que se daba no contexto romano, pois se baseaba na escravitude, co cal para eles pois non era imaginable a existencia de algún tipo de dereitos humanos compartidos en igualdade por todos os seres humanos. Digamos, non lles cabía na cabeza, senón que lles parecía natural o seu propio sistema económico e parecía natural a existencia de escravos. Como decimos, isto se reflexa na religión nas leis romanas, pero tamén se reflexa, por exemplo, na filosofía grega. Así, por exemplo, Aristóteles defendía nas súas obras, como é a Política, que a escravitude era algo natural. E por que o defendía? Pois porque era a base do modelo económico da sociedade na que el vivía e no que el era un dos libres. E, basicamente, Aristóteles tiña escravos e dependía dos escravos na súa vida diaria e non consideraba a escravitude unha injustiza, senón unha orde natural. Hai xente que nace para ser libre, xente que nace para ser escravo, e o mellor para o escravo é ser escravo. Isto decía o propio Aristóteles. E a cuestión é que isto ten que ver, como decimos, ca ideoloxía e ca función da ideoloxía. Que non é que Aristóteles fora malo e quixera basicamente ter a xente esclavizada, aínda sabendo que era algo injusto, sino que el, como todos os membros desta clase dominante en cada ocasión, realmente teñen esta distorsión da realidade que ten que ver ca ideoloxía como este conxunto de crenzas e representacións distorsionadas que justifican determinadas situacións históricas presentándoas como naturais. Aínda que isto tampouco nos ten que levar, pois digamos, a non criticar, por exemplo, este aspecto da filosofía de Aristóteles e simplemente dicir que era un home da súa época, pois tampouco, porque en todas as épocas
Por exemplo, no seu contexto había sofistas críticos ca escravitude. Pero bueno, en resumo, o que vimos a dicir é que a ideoloxía desempeña unha función legitimadora da orde establecida ao naturalizar basicamente esa ideoloxía da clase dominante e esa opresión ou desigualdade fundamentada nas clases sociais. Dentro dos dispositivos ideolóxicos, un dos máis importantes, como decimos, e como xa sinalaba Feuerbach, sempre é a religión, porque presentan á poboación pois unha fundamentación sobrenatural acerca desa orde das cousas. A religión atemoriza os individuos e contribúe a controlalos. E basicamente a religión tamén se vai adecuando que religión domina en cada momento a que sistema económico é. É dicir que no culto, nos mitos, na religión egipcia, pois se presentara os faraóns como eses fillos de Deus prácticamente, pois tiña que ver con esa función de legitimar o seu modelo social e que no caso do cristianismo pois basicamente se fale desta vida como un paño de lágrimas polo que debemos pasar para ganarnos o ceo, ou que xa máis en concreto a rama protestante do cristianismo fale moito pois eso de que o que temos en boa medida o que merecemos, en ese sentido hai xa un certo destino manifesto e que venga basicamente a xustificar dende o plano religioso o capitalismo, pois non é algo azaroso. Neste sentido, cabe recordar que Marx estaba de acordo, como digo, con Feuerbach en que a religión é unha especie de opio do pobo porque a súa función é mantelo nun estado aletargado, nun estado de letargo e inacción e dificultar a creación dun movimento organizado para tentar cambiar a realidade, intentar limitar o que máis tarde se chama pois a conciencia de clase, a conciencia de que eu non son un individuo calquera, sino que forma parte dun colectivo, dunha clase social a cal ten uns intereses de clase e que se atopa neste caso nunha situación de opresión. Basicamente, a religión, como outros elementos da ideoloxía, teñen a función de disolver esta conciencia de clase. Por outra banda, para afondar no concepto de alienación, debemos remarcar que para Marx o ser humano se realiza no traballo, xa que fronte ás definicións do ser humano como un ser racional, que nos podían dar autores como Platón ou Aristóteles, Marx fala do ser humano como dun ser práxico, un ser que se realiza a través das súas creacións. Pero no capitalismo, así como realmente xa pasaba noutros modelos de produción, só que no capitalismo, sobre todo no fordismo, como que isto se aumenta aínda máis, pois a cuestión é que un non traballa para sí, senón que traballa para outros. E iso produce esa sensación de alienación, de extrañamento, tanto do noso posto de traballo como dos obxetos que producimos. Así, un traballador da SEAT non sinte que os coches que está fabricando, sobre todo se só fai as portas, se só fai, pois basicamente un elemento concreto, pois non sinte que eso que está facendo sexa crear algo para sí ou algo que teña que ver con el. De aí a cita de Marx de que, abro comiñas, o traballo externo, o traballo no que o home se allea é un traballo de autoinmolación, pecho comillas. O traballador está alienado fronte ao produto que elabora, non o sinte seu nin que teña que ver consigo, porque este se lle presenta como algo alleo e amenazante en lugar de representar a cristalización da súa humanidade. Mas tamén isto mesmo acontece co propio posto de traballo, non sintes que ese posto de traballo sexa onde te estás realizando como persona, como actividade onde propiamente estás deixando aí a túa pegada, sino que o ves como algo alleo, algo desagradable, algo do que basicamente queres fuxir. Di Marx que é un traballador, se pode non ir ao traballo, fuxe del como da peste, basicamente, e tamén remarca moito esa idea de que o traballo é basicamente unha labor prácticamente de autoinmolación. Hoxe en día falamos moito eso do burnout, de queimarse no posto de traballo, e a cuestión é que para Marx, como decimos, é unha forma de morrer en vida, só que o facemos a cambio dun salario sin o cal non poderíamos sobrevivir, co cal estamos obligados a traballar, aínda que sexa algo desagradable e algo que vai en contra da nosa natureza e onde non nos realizamos. Por iso di Marx que no capitalismo o obreiro parece sentirse máis cómodo nas tarefas
propias dun animal, comer ou descansar, que no traballo, onde teóricamente deberían realizarse e donde sería o espazo propiamente humano. A estas formas de alienación económica do traballo tamén se lle suman máis formas como poida ser o que xa denominábamos antes como alienación ideolóxica, que se produce cando os traballadores ou as traballadoras asumen a ideoloxía burguesa, a ideoloxía dominante, considerando que a súa situación é normal e que non lles queda outra opción. Decía, por exemplo, a defensora a ultranza do liberalismo Margaret Thatcher que non había alternativa, no alternative. Basicamente o capitalismo é o que hai, e o colles ou o deixas, pero basicamente non hai outra opción. Esta idea de que é o que hai e que basicamente te tes que adaptar a este mundo como se fora algo inalterable, como se o capitalismo fora un sistema que nunca vai a deixar de existir, pois é o que ten que ver con esta alienación ideolóxica, onde chegan incluso os traballadores a defender os seus xefes. Esta forma de alienación podemos decir que é o maior éxito ou triunfo da superestructura da sociedade, pois é o que impide ou dificulta a revolución social. E a cuestión é que en este sentido o capitalismo é o sistema máis perfecto na súa superestructura, porque é o que máis dificulta, por decirlo así, esta superación do seu sistema, o que máis está conseguindo resistir as posibilidades dunha revolución. Aínda que tamén hai que decir que non levamos tantos séculos de capitalismo e que de calquera outro sistema houve moitos máis séculos, co cal, desde unha mirada máis a largo plazo, pois veremos se este sistema cambia ou non. Pero digamos que aquí a cousa é que Marx consideraba que isto era o que dificultaba ese cambio, o cal el vía como imprescindible e necesario, porque consideraba que as condicións dos traballadores son tan penosas baixo o capitalismo. Esta análise a fai a partir de conceptos tamén como de plusvalía, explicando que a base do capitalismo é que os capitalistas expriman hasta o último centavo dos seus traballadores, basicamente porque a plusvalía é a diferencia entre o valor de uso e o valor de cambio, basicamente entre o que o traballador xenera e o que ao traballador lle pagan, e sempre basicamente moito menos o que lle pagan que o que xenera, e esta diferencia é o que se eleva ao capitalista. E a cuestión é que esta injustiza repetida, pois consideraba Marx que facía inevitable que a clase traballadora chegara un momento no que se rebelara ante esta situación. Pero non por iso pensa que debamos, polo tanto, agardar a que se produza a revolución por si sola, sino que debemos acelerar este proceso traballando para despertar a conciencia de clase e impulsando a revolución comunista, a cal, ademais, el remarcaba moito que se debía dar a nivel internacional en todos os lugares a vez, porque basicamente se dá nun lugar pero non noutro, pois os países capitalistas van a ir en contra deses lugares onde se produce esa revolución social. Podemos decir que realmente isto é o que aconteceu no século XX ou o que aconteceu a finais do XIX en diferentes contextos. Por iso, rematando, compre sinalar que o marxismo terá unha gran influencia histórica tanto en forma de revolucións, é dicir, como a Revolución de Outubro, que dará paso a URSS no contexto de Rusia e os países achegados, ou a Revolución China, que dou paso á República Popular China, e tamén, máis alá das revolucións en diferentes lugares a nivel histórico, tamén terá un gran peso no pensamento filosófico, pois xurdirán diferentes correntes marxistas ou pormarxistas de todo tipo, dende aquelas que collen máis a obra de Marx como se fora tamén unhas sagradas escrituras e que pensaban máis en que o comunismo era algo inevitable, que vían máis un certo determinismo dende o peso da infraestructura, como era o marxismo ortodoxo, ata outras correntes que tamén son máis cercanas a nós e viron máis esta capacidade de resistencia do capitalismo e que tratan de responder o porqué. Por que o capitalismo sigue aguantando? Pois aí outros autores, dende a Escola de Frankfurt, por exemplo, analizaban moito máis o peso da superestructura ideolóxica e falaban dos dispositivos, por exemplo, que teñen que ver cos mass media, cos medios de comunicación, incluso co cine, para frenar, basicamente, este cambio, para conseguir limitar estes cambios sociais. Tamén outros autores como Gramsci tamén remarcan moito todo o peso e a importancia da batalla cultural. En resumo, como dixo Marx,
El non só se ocupou de interpretar o mundo, sino tamén tratou de transformalo, e boa parte dos movementos políticos e sociais contemporáneos non se entenderían sen a súa pegada e contribución.